moi boas. Hoxe estou outra vez en Santiago de Compostela. Vou participar na primeira edición dos 10.000 peregrinos, que é un 10K da Deputación da Coruña. O obxectivo primeiro será intentar mellorar a marca que teño neste ano, porque a proba é homologada, e intentarei baixar dos 37,16 que conseguín en Padrón. Se me noto con moitas ganas, pois habrá que intentar mellorar a mellor marca que teño nesta distancia, que é de 35,50, que eu conseguín xa no 2018, creo, en Ourense, na San Martiño de Ourense. E vou recoller o dorsal, ainda queda unha hora para a saída. A ver que tal, porque é un horario raro, domingo pola tarde. Ainda fai pouco que comín, a ver se non me senta mal. Vamos a polo dorsal e a cantar. Hoy muchísimas gracias a la Diputación por esta iniciativa que nos da una estampa como esta, espectacular. ¡A sus puestos! Kilómetro 6,5, e xa vos podo dicir que o obxectivo vai quedar moi longe. Punto de control. Se os digo a verdad, creo que vou máis petado que no trail da semana pasada.
Ata aquí o que foi os 10.000 peregrinos. En canto ao meu resultado, acabei de 50 e 19 da categoría, con un tempo de 40 minutos. Positivos non cumpridos, xa que dende a saída fun mal, coas pernas pesadas e sen ganas de correr. Supoño que sería pola calor que estaba facendo e o horario da prova, algo que lle pasou factura a moitos corredores, polo que escoitei e me foron comentando. O percorrido foi duro, para ser un 10K homologado, saída rápida por Xoán 23 que nos levaba a unha forte baixada, pequeno repeito no campus norte e terreo favorable ata a subida máis dura da prova na Rúa do Pombal. Outra zona favorable que ata que empezamos a subir Monteros Ríos, que non tiña moita inclinación pero que se fixo dura, e dende aí entrando por Porta Faxeira cara a Rúa do Vilar ata a Praza do Obradoiro para empezar coa segunda volta. A distancia polo reloxo foi de 10 km xustos. O prezo por participar foi gratis e os puntos positivos, pois había dúas distancias a escoller entre 10 e 5 km, ambos homologadas, a pesar de que non era un percorrido para grandes marcas, posibilidade de recoller o dorsal o día previo ou o mesmo día, zona de fisioterapia, streaming da prova, avituallamento final moi completo, ducha relativamente preto e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois o cambio de hora para as 4:30 do domingo para min foi o peor, que polo que vin foi por mor de que pola mañá había unha procesión que xa tiña a data fixada dentro do programa de Semana Santa. A saída foi atrasada uns minutos para facer a presentación dos atletas favoritos á vitoria, que para min sobraba. Coa previsión de calor, creo que a organización debía anticiparse e poñer un avituallamento extra. Ademais, o que había no quilómetro 5 era escaso, dando auga en pequenos vasos, e a alfombra que puxeron na Praza do Obradoiro era un perigo, xa que non sabías onde estabas pisando e era moi fácil torcer un ocello. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vémonos nas carreiras.